Na Coruña, porque este fin de semana as rúas da cidade herculina pois foron testigos destes incidentes que van a ver protagonizados, pois por os que queren roubar protagonismo sempre o estrictamente deportivo, os ultras que entraron en acción nese partido que estaba declarado de alto risco entre Deportivo e Málaga, e todos estos incidentes que se saldaron con 2 detidos e numerosos danos materiais. Se a anterior semana os radicais do Frente Atlético foron noticia polos incidentes ocorridos no derbi madrileño, esta fin de semana a violencia chegou á Coruña. Na tarde de onte disputouse o Depor Málaga cun resultado a ceros, pero certo é que o encontro xa comezara moito antes na rúa. Máis de 100 afeccionados do Málaga percorreron parte da cidade herculina na noite do sábado buscando pelexa e destrozando todo o que atopaban ao seu paso. Por sorte, a reacción dos Riazor Blues foi tardía, con radicais do equipo coruñés reclamando vinganza o día seguinte, cando os membros do Frente Boquerón xa estaban a ser escoltados pola policía. Tanto o Málaga como o Deportivo da Coruña rexeitaron nun comunicado estos acontecementos. O encontro xa estaba previamente declarado de alto risco, pois Riazor Blues e Frente Boquerón son dúas afeccións clásicamente rivais. Compre recordar que os andaluces están irmandados co Frente Atlético, cos que xa houbera grandes problemas no pasado. A non oficialidade do Frente Boquerón fixo que os seguidores se desprazasen de xeito individual, o que dificultou o traballo das autoridades que optaron por escoltar os radicais do conxunto andaluz ante o complicado que era expulsalos da cidade como tal. Deberíase de prohibir a entrada dos ultras? É posible extinguir a violencia dos estadios? Dende logo, isto non é fútbol. Pois, dende logo que non, de seguida debatimos sobre isto, pero primeiro é situarnos, Diego, contigo aí na Coruña. Estás precisamente nun deses locais que sufriu, pois estos danos provocados por estes incidentes, non? Sí, Rocío, Bernardo, moi boas, amigos da casa. A inseguridade e o medo chegaron esta fin de semana ás rúas da Coruña. Por esta rúa Almirante Cadarso pasaban a noite do sábado os ultras do Málaga con motivo do partido que enfrontaba o seu equipo co Deportivo. Un instantes máis tarde entraban neste bar das Miñas Costas na procura de afeccionados branquiazuis para posteriormente destrozar as fiestras utilizando o mobiliario do propio bar. As trifulcas continuaron na xornada do domingo e se saldaron con 2 aficionados do Deportivo detidos do entorno do Riazor Blues que agora mesmo están a piques de pasar a disposición xudicial. Limos coñecer o punto de vista de 2 testemunhas. Nun primeiro lugar estaremos con Víctor, que é veciño da zona. Que tal, Víctor? Moi boas. Buenas. A movida que eu vin desde a ventana dun 6º piso, pois era, me chamou a atención moito porque vía unha movida de pa ali saliendo Barça, se cruzaban, volvían a volver outra vez, pero cunha intención, o sea que se veía que tiñan unha mala leche tremenda. Entre eles había un problema gordo que chamaba atención, non? Estuve mirando pois bastante rato porque eso me chamaba atención de que non era normal porque o partido era mañá, pero o velos todos vestidos de negro e tal, xa me imaginei que eso serían do Málaga, que algún problema tiñan aquí. Pensei que sería co bar, que se o bar eu que sei, tendrían algún problema de cobros ou de calquer cousa, pero era despois, ao final se empezaron a marchar, uns pa aquí, outros pa ali, pero volvían tamén, chegaban ali arriba, volvían outra vez aquí, se cruzaban entre eles, pero se veía unha inquietud entre eles de mala intención tremenda, porque non paraban en moverse. Moitísimas grazas, Víctor. Estamos tamén con Óscar, que é moi amigo dunha persoa que estaba no interior do bar no momento dos feitos, non? Sí, non podo dicir su nombre porque non le va a gustar, pero sí, el amigo mío estaba dentro, me contó que las sillas, sobre todo las sillas, volaban para dentro. El dueño del bar los apartó un poco para atrás, pero estos vinieron combates de béisbol, ponle unos
50, 60, me dijo que no solo combates de béisbol, sino con puños americanos también, que eso ya tiene narices. Y a ver, el Frente Boquerón siempre se ha llevado mal con el Riazor Blues, pero bueno, Riazor Blues sé que no son unos santos, lo sé por mi amigo, pero lo que no se puede permitir es esto, porque yo sé que ahora cuando vayan allí va a haber represalias. Moitísimas grazas, Óscar, pois esta é un pouco a visión dende as rúas do preto do estadio do Deportivo da Coruña. Por suposto, como sempre, condenar a violencia no fútbol. Dende logo, grazas, Diego. Bueno, Perico, antes falamos de ferramentas, de que se pode facer, non, para parar estes incidentes. Antes falábamos do lobo, agora falamos de animais con roupa, xa literalmente, porque realmente non sei de que serve declarar o partido de alto risco, estar toda a semana sabendo que isto vai acontecer e que chega o día do partido e que pase o mesmo e que ninguna medida serve para nada. Eu creo que falta bondade para rematar con este problema. Bondade por todas as partes, pero comezando xa polo propio Málaga, non? Que condena os feitos, pero estou seguro que en 7 días estos mesmos afeccionados estarán colocados no seu asento. E de feito, estou vendo que están mandando en última hora que estos dous detidos se pasaron a disposición judicial e estou lendo, Hugo, que quedaron en liberdade. Claro, liberdade con cargos, pero o importante son os cargos que se lles atribuye, que é resistencia, desobediencia a autoridade. E aquí abre o debate, eu creo, non? É dicir, temos as nosas forzas e corpos de seguridade de Estado que están reclamando permanentemente dende fai tempo máis recursos, máis efectivos e máis tamén capacidade legal, é dicir, que se lles, que se lles permita actuar. Claro, porque neste caso non é só que salientaba Perico que o partido era declarado de alto risco e aínda así había estos incidentes, senón que este grupo de Málaga, o Frente Boquerón, non está considerado un grupo ultra como tal, entón a policía tampouco poderá actuar. É un grupo vinculado á extrema dereita que xa hai uns meses estivo en Vigo nun partido contra o Celta B creando problemas. Realmente, pode ser certo que a policía igual non ten todos os medios posibles, pero que realmente onte viaxaban 50, 100 elementos. Creo que contra iso tamén se podía ter levado mellor a situación do que se levou, porque peor é complicado, non? E puido acabar a cousa moi mal. De feito, onte Riazor registraba unha das peores entradas da tempada, certo é que o tempo non acompañaba, as familias tamén podían tal, pero o medo era palpable dentro da afección. Cando teñen unha afección que é exemplar. A afección do Deportivo da Coruña é absolutamente exemplar. Sí, non, é que estos acontecementos se empanan todo. O tema tamén é a percepción da falta de que está descendendo a autoridade da policía, é dicir, a nosas forzas e corpos de seguridade de Estado. Entón, claro, cando ao final esa percepción de que teñen menos autoridade, porque teñen menos, digamos, capacidade legal para poder actuar, eso permite, eso non é disuasorio, todo o contrario, permite que ao final os máis violentos pois actúen con maior impunidade, que isto creo que tamén é unha das bases do problema. E que sean consentidos. E que sean consentidos. E que sean consentidos por a opinión pública. Nin Frente Boquerón, nin Frente Berberecho. Exacto. Son unhos sinvergonzas. E logo un pouco que decía Perico, tamén é preocupante, digamos, como está crecendo a polarización en España, porque ao final tamén subyace unha parte ideolóxica de fondo, non? É dicir, entón, a polarización se está incrementando en España. Eu creo que tamén é algo preocupante que nos temos que plantexar e reflexionar. Pois un debate que seguiremos aquí no termómetro.